O inicio das obras da planta de tratamento de vertidos da mina de Sanfins mobilizou a sociedade noiesa e de toda a comarca para evitar que as augas contaminadas con metais pesados poidan chegar á ría. Xa empezaron estas obras e estamos asombrados da posición onde vai estar construída a planta de tratamento. Está pegada o que é a saída da agua contaminada da mina, pasaría esa auga por a planta de tratamento, pero que despois o seu proceso de chegada ao río sería pasando por as balsas que esas están contaminadas ao lado da escombreira, esas balsas que si nas vistas aéreas se vesa que teñen unha cor turquesa como as do Monte Neme, entón a auga, por moi limpa que saíra da planta de tratamento, tería que pasar por riba da auga contaminada das balsas das escombreiras e despois entrar ao río pasando por riba das presas. Ademais de sumarse á movilización convocada para este sábado a mediodía en Santiago, o BNG volverá a levar ao Pleno do Parlamento unha serie de iniciativas, instando a Xunta a anular de xeito urxente o proxecto de explotación da mina, para reinicialo seguindo os pasos preceptivos que establece a lei. En este momento todo o mundo sabe, a Xunta de Galiza tamén o sabe, o que pasa que non actúa, todo o mundo sabe que esas presas están absolutamente colmatadas, que supoñen un risco absoluto precisamente para a propia ría e para todo o entorno, e nós, como digo, o que pedimos é que se declare a nulidade daquel procedimento, digamos que se empece de novo, evidentemente dando todos os pasos que a lei exixe, non é que o exixe o BNG, que tamén, pero que a lei exixe. Ademais do seu debate a nivel parlamentario, dende o BNG instan os concellos da ría, especialmente ás alcaldías do Partido Popular, a posicionarse en contra da autorización de vertidos. É moi importante que as alcaldías falen públicamente e que digan que é un proceso irregular, que é un proceso que carece de declaración de impacto ambiental, que é un proceso no que se contaron moitísimas mentiras e que digan claramente o risco que hai pola problemática que teñen as presas. Insisten os nacionalistas na necesidade de defender a mesma postura tanto nos plenos municipais como diante da Xunta de Galicia.